Acougo, segundo o dicionario da Real Academia Galega, é o estado de quen está tranquilo física ou moralmente. Unha palabra que fala de calma, de seguridade, de refuxio e que tamén dá nome á Sociedade Galega de Familias de Acollida, porque para moitos nenos e nenas que non poden vivir coa súa familia de orixe, pois atopar un fogar acolledor significa precisamente iso, acougo, un lugar onde medrar con estabilidade física, psicolóxica, afectiva e social. Un tema que cobra especial relevancia nestes momentos cando Galicia prepara a que será a primeira lei galega de infancia e adolescencia. Unha norma que busca reforzar a protección dos menores e tamén potenciar o acollemento familiar. A previsión é que quede aprobada no segundo semestre deste ano e para falar de todo isto recibimos nos nosos estudios a directora de Acougo, Asociación Galega de Familias de Acollida, que é Carmen Dourado. Que tal, Carmen? Moi bo día. Bo día, que tal? Benvida aos nosos Moitas estudios gracias. de Radio Libre de Santiago. Non é a primeira vez que nos visitas, verdade? Non, Bueno. agardo que non sexa a última tampouco. Eso, agardamos todos que así sexa. Bueno, para que non coñeza Acougo, que é? Bueno, pois a Asociación Galega de Familias de Acollida pois pretendía ser unha plataforma, non, para as familias acolledoras, para acompañalas no proceso do acollemento, que é un proceso fermoso, pero complicado. Entón, nacimos un pouco para eso, non? Entre varias familias acolledoras, pois impulsamos a creación desta asociación convencidas de que precisábamos un acompañamento profesional, vale? E ademais precisábamos facer tribu, non? Facer piña e conseguir sacar adiante pois esta medida, non, este xeito tamén de vivir, non, que acollendo, abrindo as portas das nosas casas a nenos, nenas ou adolescentes que o precisan, ben sexa por un tempo curtiño, por un tempo máis longo ou permanentemente, non? Bueno, pensábamos que efectivamente nos xuntábamos para eso e unha vez conformamos a asociación, profesionalizamos a asociación, démonos conta de que non solamente nos íbamos a dedicar a isto, sino a visibilizar, a dar voz a todos os nenos, nenas e adolescentes que viven en centros, que viven institucionalizados, vale? Que non teñen todos os seus dereitos cubertos, porque un dos dereitos fundamentais destes nenos, nenas e adolescentes é o de medrar en familia. Entón, bueno, pois foise transformando en eso, en un altavoz do propio sistema de protección da infancia e dar a coñecer esta realidade que é tan descoñecida para a sociedade. Precisamente falaremos nesta entrevista desta realidade dos distintos tipos de acollemento que hai, porque pois o mellor pode haber descoñecemento, non? Moito, alrededor deste tema. Sí. Pero o primeiro que queremos falar é dese anuncio que fixo recentemente a Xunta de Galicia, que é a tramitación da primeira Lei Galega de Infancia e Adolescencia. Como valorades este paso? Bueno, pois este paso valorámoslo como moi positivo, como necesario, como urxente. De feito, é a primeira lei de infancia e adolescencia, agardábamola dende fai moito tempo. A lei marco que rixe ata o de agora en Galicia, a última, foi no 2015, vamos con 11 anos de retraso, non, de aterrizar esa lei estatal á nosa comunidade autónoma, porque, como sabemos, a protección da infancia pois son competencias asumidas pola comunidade autónoma, non? Entón, botábamos de menos que fose aterrizada esa lei estatal na nosa comunidade. Por fin, 11 anos despois, chega. Bueno, nunca, como di o refrán, non? Nunca é tarde cando a dita é boa, non? Pois así, tomámola como algo moi necesario e estamos moi contentas, a verdade. Ahora, o que agardamos, para eso facemos as nosas propostas para esta lei, agardamos que se poña no centro de esta lei realmente os dereitos dos nenos, nenas e adolescentes
da nosa comunidade, non? Especialmente os dereitos dos nenos e nenas que están no sistema de protección público. Para nós isto é fundamental, que teñamos esa mirada. Os que teñen que estar no centro son eles e elas, non os adultos que estamos ao redor, non? Eso é moi importante deixalo claro. Porque, de feito, agora mesmo está aberto un período de consultas que remata hoxe, non? Que se poden facer achegas dende o sector, todas as persoas que queiran facer achegas a este anteproxecto de lei, non? Sí, é moi importante que as persoas que teñen algo que decir, non? Pois que o aporten, porque despois cando teñamos a lei feita, pois diremos, pois que pena que non este recollido isto, ou pois, sabes, que incluso para os rapaces e rapazas, non, que sexan partícipes desta lei, que fagan as súas achegas, parece unha tontería, pero teñen moito que decir. Claro, teñen moito que decir. Entón, nós como adultos responsables dos nenos e nenas que temos ao noso redor, pois recoller as súas inquedanzas, que entenden eles por dereitos que teñen que ter e sinten que non teñen, ou que se teñen que recoller, pois eso é super importante para nós. Esta futura lei recolle medidas como a dobre valoración das familias para o acollemento e a adopción, non? Que permitirá que un neno ou nena que vive xa nunha familia de acollida, que poida esa familia facerse cargo da adopción posterior, non? No caso de que se considere que é o mellor por parte dos profesionais e que a familia acolledora queira adoptar tamén a ese neno ou esa nena, non? Que supón isto para os menores? Pois mira, deixar de andar percorrendo os distintos recursos e as distintas medidas do sistema de protección, darlles estabilidade, darlles un recoñecemento de pertenza, porque os nenos e nenas do sistema de protección que están nunha familia acolledora non saben, non son conscientes do ámbito xurídico ao que están pertencendo, non? Ou do tipo de estabilidade de decisión administrativa ao que están suxeitos. Para eles e para elas son a súa familia, claro. Aínda que teñan a outra familia, quero dicir, estes nenos e nenas en xeral, non vamos... Para aclarar un pouco e explicarlle ás persoas como hai tantas situacións tan distintas, o que eu estou dicindo aquí e o que vamos a falar, non vamos a ir aos extremos, non se trata de blancos nin negros, non? Trátase dunha gama de grises moi amplia, non? Entón, en xeral, os nenos e nenas que están no sistema de protección teñen a súa familia. O que pasa é que non poden vivir con ela, polos motivos que sexan. Para ter cuberto o dereito a medrar en familia, precisan dunha familia que os protexa. Dá igual para eses nenos ou para esas nenas, dá igual en que formato. Claro. Non lles importa se están en adopción ou en acollemento, ou necesitan familias que os protexan na súa necesidade, na súa situación concreta, non? Entón, realmente isto é un paso importante porque isto é poñer, o que decía antes, poñer no foco os dereitos dos nenos e das nenas. Entón, si hai unha vinculación, si hai un sentido de pertenza para ese neno, para esa nena, por que hai que cambialo de familia? Claro. Porque hai dúas listaxes de dúas medidas ou de dous recursos separados. Isto nunca o prohibiu ningunha lei. O que pasa é que administrativamente isto se conformou así fai moitísimos anos e así quedou. Pero non hai algo que diga, pois isto é como se debe de facer. De feito, o que hai é evidencia científica de que todas as rupturas, todos os cambios de familia para estes nenos ou estas nenas supoñen un problema moi grande a futuro. Porque precisan estabilidade, precisan medrar nun ambiente, nun entorno protector, nun entorno no que se sintan seguros. Si estamos pensando, si eles teñen que estar pensando en cambiar de familia, ahora vou con outros papás definitivos, pois, lóxicamente, isto fai unha inestabilidade no seu cerebro, na súa
forma de vivir, claro, que a futuro é unha dificultade moi grande. claro, Non? porque son nenos, nenas e adolescentes pois que veñen de sufrir situacións pois que non terían que Exactamente. sufrir, non? Moitas veces cando falamos do sistema de protección, cando falamos dos nenos e nenas que están en centros residenciais ou que lle chaman centros de menores, que a min ese término non me gusta, por eso suelo puntualizalo, non? Son centros residenciais de protección. A xente pode pensar, que farían para estar aí, non? Non, temos que darlle a volta á cuestión. Que lles fixeron para estar aí? Eles e elas non son responsables nin culpables de esas situacións. Esta proposta de nova lei tamén busca reforzar o papel das familias acolledoras dentro do propio sistema de protección. Tamén prevé, de feito, un rexistro, non? Autonómico de familias acolledoras e adoptivas. Crees que esta nova lei tamén pode contribuir a que haya un aumento de familias acolledoras? Bueno, nós temos a esperanza e temos que tela de que isto vaya a axudar e a impulsar que haxa máis familias que queiran protexer, máis familias protectoras, vale? Acolledoras, adoptivas, vamos a cambiar un pouco a mirada e vamos a posicionar en igualdade de condicións, non? Si temos nenos e nenas do sistema de protección que precisan ser protegidos, vamos a buscar familias que protexan. Da igual o apelido desas familias. Vale, vamos a buscar familias que protexan, que estén convencidas de que eses nenos e nenas teñen dereito a ser protegidos, non? Entón, pensamos que sí, que isto vai impulsar este novo formato, non? A realidade é que hai un cambio grande social en canto a isto, non? Pero temos que ser quen de superar esas resistencias, non? De, claro, tantos anos en lista de adopción e tal, temos que cambiar ese xeito de pensar. Temos que pensar que non son as persoas adultas as que teñen dereito a exercer unha maternidade ou unha paternidade. Son os nenos e nenas que teñen dereito a medrar nunha familia. Entón, vamos a intentar dar ese cambio, ese xiro e vamos a buscar familias protectoras que entendan que, primeiro, hai que traballar pola reintegración coa súa familia biolóxica. Hai moitas familias que son retiradas esas crianzas de ese entorno, pero que poden ter a capacidade de cambio. Claro. E hai que traballar con elas para buscar esa capacidade de cambio. Vale? Entón, o primeiro, vamos a traballar para ese retorno. Si ese retorno non é posible, co mismo contacto coas súas familias de orixe, porque son as súas orixes, e iso tamén é un dereito fundamental dos seres humanos. Temos dereito ás nosas orixes. Vale? Entón, hai que preservar ese dereito. Si non poden retornar coa súa familia de orixe, na súa familia protectora, van a ter o contacto coa súa familia de orixe. Van a medrar integrando a súa realidade, e a súa realidade é que teñen dúas familias. Claro. Vale? Entón, si somos capaces de entender isto e si somos capaces de buscar familias que entendan isto, que vamos a traballar coa familia de orixe para o retorno e que se non vai a ser posible, pois vai quedar na nosa casa ou en acollemento permanente ou en adopción aberta, que é moi importante este término, a adopción aberta. A día de hoxe, aínda que esta figura existe na normativa, non se están executando, en xeral, adopcións abertas. As adopcións abertas permiten o contacto coa súa familia de orixen. Vale? Entón, isto é moi importante para as persoas que viven esta situación. Pensamos que esta lei, temos a esperanza de que esta lei recolla todo isto e que as persoas que están escoitando e as persoas que van a escoitar o que son estes novos proxectos que temos, además en Acougo, estamos implementando un proxecto de planificación simultánea, precisamente, non? Esta familia protectora que ben vai a traballar para o retorno ou ben vai a traballar xa para unha medida definitiva, non? Pois buscamos familias, porque estamos implementando este novo proxecto que vai, pois, parexiño coa lei, non? Bueno, esta é unha nova forma de facer as cousas. Aí estamos, pois implementándoa, non? Como está a situación do acollemento en Galicia? Hai moitas familias acolledoras?
Pois mira, antes me preguntabas e agora vou contestar porque se me fora o que che quería comentar, pero agora teño a oportunidade. Esta lei pretendemos que sexa un impulso para que haxa familias acolledoras, pero esta lei tamén queremos e temos a esperanza de que protexa ben os nenos e as nenas e consigamos que as familias acolledoras permanezcan no programa. O problema que temos é que temos moitas boas familias acolledoras que nunha situación de saturación do propio sistema consideran que non se están facendo ben as cousas e marchan do programa. Entón, estamos nun momento histórico no que estamos moi baixiños de números en canto a familias acolledoras. E pois segundo os últimos datos, as familias acolledoras en allea quere decir que non temos vínculo de sangue cos nenos e nenas que acollemos, vale? Pois está en niveles moi baixos, históricamente dos máis baixos dos últimos 27 anos, non? Entón, isto que quere decir? Pois que temos poucas familias que se incorporan ao programa de acollemento familiar e temos bastantes familias que van abandonando o programa do acollemento familiar, co cual temos que facer un análise profundo da situación porque non podemos permitirnos que as familias acolledoras marchen desencantadas con un programa de acollemento que é necesario. Claro, de por que está sucedendo por que está sucedendo isto, non? Pois nós dende a asociación sí que temos pois un pouco vemos un pouco por onde poden vir os problemas, non? E un deles é, pois eso, a falta de acompañamento e de compromiso da administración pública para darlle a importancia e o valor que ten o acollemento familiar e as familias acolledoras. Non pode ser que pois cuestións burocráticas, cuestións de xestións do día a día estén por encima da calidade de atención e de cuidado que lles temos que dar aos nenos e as nenas. As familias temos que estar para eso e as administracións e as entidades como a nosa para resolver todo o demais. Non podemos deixar as familias soas ante un cambio de médico e que tes problemas e que non tes a tarxeta sanitaria ou que non podes matricular o neno ou a nena no colexio no que estes os teus fillos biolóxicos con problemas deste tipo que parecen tonterías, pero que cando se van xuntando un detrás de outro, máis a dificultade de criar, porque xa cando se trata dos nosos propios fillos, non, dos biolóxicos, criar non é sinxelo. No. Pois cando ainda tes dificultades añadidas, pois estas situacións, estas cuestións teñen que desaparecer. Hai que facilitar e temos que ter en conta que as familias acolledoras son axentes do sistema. Están facendo unha función pública. Sí. Entón, isto é moi importante que o recoñezamos, non? O que falabas ao principio, non, de que da importancia de facer tribu tamén. Tribu, sí. Pois para protexer os dereitos fundamentais dos menores. Sí. Sí, e que ademais son responsabilidade de todos e de todas, vale? Porque é a administración pública quen tutela a estes nenos e a estas nenas. Os nenos que temos nas nosas casas cando os estamos acollendo non están dentro do noso proxecto vital e ten que facerse cargo a administración porque, aínda que sexan do noso proxecto vital, pois hai unha responsabilidade pública. Non, é que non se trata desto, é que son responsabilidade total e absoluta pública. Entón, isto hai que velo dende aí, non? Non falamos de que as familias acolledoras teñan, pois eso, alfombra vermella. Non, trátase de que facilitar o máximo posible, porque además isto fará que outras familias se animen tamén a dar o paso e a nivel de xestión pública o acollemento familiar non solamente é o mellor e que o prioriza a lei, sino que ademais é moito mellor para os nenos e as nenas e moito máis barato para gasto público, para a administración, non? Moito máis barato e moito mellor. Logo, por que temos centos de nenos e nenas menores de 6 anos en centros?
que además está prohibido por lei. Entón, esta lei ten que vir a impulsar isto e ten que vir a arranxar a situación que estamos vivindo, que de verdade hai na que abordar, é dicir, non podemos mirar para outro lado. E sí que estamos tendo o compromiso que pedíamos dende fai algúns anos, non? Por fin estamos falando desto. E hai moito descoñecemento entre a sociedade sobre o que supón ser familia acolledora? Hai moito descoñecemento. Non só porque se confunda o acollemento coa adopción, co que é o sistema de protección, son nenos e nenas de onde veñen de fora, do Sáhara, hai moito descoñecemento e, ademais, o pouco que se coñece, penso que hai moitos prexuicios e moitas cuestións que non son verdade, non? Pois o que decía antes, algo farían estes nenos e estas nenas para estar así, ou, bueno, a xente, eu penso que non se para a pensar todo o que hai detrás. É un sistema moi descoñecido. E que tipos de acollemento hai? Pois mira, segundo a lei estatal, que é pola que nos reximos, porque non temos todavía autonómica, pero segundo a lei está o acollemento de urxencia, que non debe durar máis de 6 meses, vale? Nos chamámoslle tamén de rápido diagnóstico, vale? En ese tempiño hai que ver, buscar a estabilidade para ese neno ou esa nena coa medida que precisa, non? Para eso podemos ter familias acolledoras de urxencia, vale? Que eu podo ser familia acolledora de urxencia, veñen a miña casa, están un tempiño e marchan, non? Ven sexa para acollemento permanente, porque retornan coa súa familia de orixe, porque encontraron unha avoa, unha tía, falo en femenino porque casi todas son mulleres, ou vai pasar a adopción porque hai un abandono total, está en desamparo total, non ten familia de orixe, a nai de unha en adopción, o que sexa, pois para a medida de adopción, non? Despois está o acollemento temporal, non debe durar máis de 2 anos. Supónse que este acollemento é, pois, mentres os pais están mellor en prisión, o mellor con un tratamento, o mellor con unha situación complicada, pero que se prevé que poden recuperarse nese tempo, vale? E despois está o acollemento permanente, pois que a previsión é indefinida, vale? Non hai moitas posibilidades de retornar, pero sí de que haxa contacto e hai varios irmáns, hai moitas circunstancias, vale? Despois hai acollemento familiar de día ou de vacacións, hai acollemento familiar especializado. Isto é tamén unha novidade de fai un par de anos, é un proxecto que veu de Europa tamén, e que o que significa é que alguén da familia acolledora vai a ter unha dedicación exclusiva para o acollemento, son acollementos de especial dificultade, vale? Ou grupos de irmáns, ou nenos e nenas con necesidades especiais, e vai haber unha persoa desa familia que vai a estar dedicada, incluso profesionalmente, a ese acollemento, vale? Van a reportar os informes aos equipos técnicos que levan este programa, van a ter xuntanzas, o sea, o que se trata é de reparar e reconducir situacións moi complicadas dentro do que son os nenos e nenas do sistema de protección. O sea, que temos un montón de posibilidades, sí. E que tamén, na medida do tempo que podamos tamén adicar, non? Falabas tamén, por exemplo, dese acollemento de fins de semana ou de períodos de vacacións, para dar aos nenos, nenas e adolescentes ese refuxio afectivo, psicolóxico, sí, social, sí, tan necesario, non? Moi necesario, porque non hai alternativas para eles, ou hai moi pouquiñas alternativas para eles e para elas, non? Entón, o ciclo repítese moitas veces. Vamos pola terceira xeración de nenos e nenas institucionalizados. Sabemos que en unha porcentaxe elevadísima van a ser pais ou nais de nenos que van a ser retirados tamén, porque a inercia empuxa isto. Si viven institucionalizados, non teñen referentes adultos para sacar a súa vida adiante con facilidade. E moito menos unha maternidade, unha paternidade que nunca experimentaron. Vale, entón eso cae de caixón. Hai que romper esa dinámica, non? E despois unha cousa moi importante que me gustaría trasladar
non solamente en programas de acollemento familiar, sino temos en Acougo, convidamos a todas as persoas que chamen, que pregunten, non significa que vayan a ter un compromiso de facelo, sino preguntar por curiosidade, vale? Pero temos un programa de referentes que non é o acollemento familiar, pero sí que é comprometerse con un neno ou con unha nena que está en centro, vale? E comprometerse a acompañalo na súa vida, é dicir, pois de cando en vez pois sair con el ou con ela pois ao cine, a dar unha volta un sábado, a estar un pouco pendiente de chamalo, preguntarlle que tal, como vas, ser referente de alguén, é como un pois eso, pois exercer a función pois duns padriños, duns tíos, non? Que eles teñan a seguridade que hai alguén que está preocupado por min, claro, solo por min, non? Este é un programa que está funcionando en Acougo dende fai un par de anos, vai medrando este programa, pensamos que é moi importante tamén para chegar a realidade destes nenos e nenas a xente, non a modo pois eso, de cotilleo ou de non sei como explicalo, de amarillismo, non de tal, sino de compromiso real de, pois, eu isto sí que o podo facer, o mellor que veña a vivir a miña casa cunha convivencia plena e tal, pois o mellor a miña situación non mo permite, pero estar un pouco pendiente de alguén. A importancia da empatía, non? De empoñernos no lugar dese neno, nena ou adolescente desa situación que está a vivir, que non é desexable para nada e que nós podemos pois axudalo a ter eso pois un referente adulto, un referente, porque démonos conta ademais que o sistema de protección cando están en centros isto é durísimo porque chegan os 18 anos e os 17 anos e uns días ti tes un teito, un alimento, un acompañamento e chegan os 18 anos e ti estás solo. Entón, precisan un acompañamento, precisan, ademais, chegar aos 18 anos sin esa angustia vital de chegar ao abismo, non? Claro. Entón, para nós é importantísimo que as persoas que poidan e que digan, pois mira, ese tempo mellor eu sí que o teño. Eu o mellor non podo acoller, pero ese tempo sí que o teño e non me importaría. Pois adiante. Que se acheguen ata Acougo. Que se acheguen e encantadísimas de ir explicando, de ir formando, porque é verdade que podemos ter unha moi boa intención, pero o mellor pois nos faltan habilidades ou non entendemos ben o que significa ou podemos meter a pata e o mellor en lugar de acompañalos e de facerlles un ben, pois estamos pois non facendo ese ben que precisa, non? Claro. Entón, dende Acougo e dende o equipo técnico de Acougo que facemos é pois formar a xente que se achega para este programa en concreto e acompañalos para que sexa unha experiencia positiva, sobre todo para o rapaz ou rapaza, non? Pero, por suposto, para a familia ou para a persoa tamén. Precisamente, Carmen, para acompañar, para formar, para informar as familias, tedes dentro de pouquiño unha cita aquí en Santiago para informar, non? Pois sobre todo o que conleva o acollemento familiar. Sí, o día 27 ás 6 da tarde na oficina que temos en Rúa Padrón, aquí no Castiñeiriño, na Pontepedriña, pois teremos unha charla informativa, pero de calqueira xeito, calqueira persoa que chame ou que mande un email ou un WhatsApp ou por redes sociais, vámolo informar igual, vale? Si que nos gusta que as sesións informativas pois haxa xente presencialmente, porque sempre compartes moito máis, pero en calqueira momento nos poden pedir esa información, en calqueira momento se poden achegar. Despois facemos moitas tamén online para facilitar a xente pois que coñeza os programas, en fin, que buceen polas nosas redes, pola nosa páxina web e que chamen sin problema ningún, que para eso estamos. Si hai dudas, as veces que sexan, que chamen, que para eso estamos. Carmen, para finalizar, como definirías ti pois a experiencia do acollemento familiar dende a túa persoa?
Dende a miña experiencia, como definiría o acollemento familiar? Difícil pregunta. Sí, non a tiña preparada, aínda que pode ser fácil que me pregunten, pero eu esta experiencia definoa como algo necesario, vivir isto, poñer por diante os dereitos e os intereses dos nenos e das nenas antes que os nosos. Non? E moitas veces pode parecer que xenerosidade, que maravilla, que tal. Non, pensemos, por favor, dende a xusticia social, dende a sociedade que queremos ter, dende, efectivamente, certa dificultade, pero tamén unha experiencia vital que merece a pena, Pois moitísimas grazas, Carmen, foi un Graciñas a placer vos. conversar contigo nesta mañá pois sobre esa tamén primeira lei galega para a infancia e a adolescencia e sobre informarnos sobre todo o que conleva o acollemento familiar e que desexamos pois que grazas a esta entrevista pois que haya xente que diga pois vou chamar a Cougo para informarme pois de todo o que supón porque quero dar o paso porque teño un pouquiño de tempo e quero invertir ese tempo tamén pois noutras persoas en axudar en protexer os menores os seus dereitos fundamentais. Moitísimas gracias a vos. Grazas. Apertas.